Bos días. O meu nome é Fátima, sou a coordinadora de exposicións do Museo de Pontevedra. Como sabedes, no museo encántanos facer exposicións e que poidades vir a velas. Pero xa sabedes, o museo está cerrado e estamos todos na casa. Así que pensamos unha cousa, que vos parece se facemos entre todas, entre todos, unha exposición? Esta é unha mensaxe que vai sobre todo dedicada á cativada da casa, pero que queira participar e non se corte, non hai ningún problema. Ben, vamos a contar o primeiro paso que necesitamos para facer a exposición entre todos e todas. Primeiro, hai que medir un espazo cada un de nós para poder saber que espazo nos corresponde dentro da exposición. O espazo que temos asignado cada un van ser 90 cm de ancho por 90 cm de largo. Canto é isto? Pois, se non tedes un metro para medilo, podedes coller un folio. E sería un folio, máis un folio, máis un folio, un folio, máis un folio, máis un folio. Eso davos 90 cm por 90 cm. Ese é o primeiro paso. Donde os medimos? No chan, nunha alfombra, encima dunha mesa. Vosotros escolledes o sitio no que vades a facer o vosso cachiño de exposición. Segundo paso. De que vamos a facer esta exposición? Pois esta exposición vai a estar feita con xoguetes, libros de contos e debuxos. Claro, diredesme. É que non, este espacio é moi pequeno para min. Xa, colegas, pero ese é o truco. Para facer unha boa exposición, hai que facer unha boa selección de pezas. Así que, a miña recomendación, escoller aqueles xoguetes, debuxos e contos que máis vos gusten. Así que xa temos os dous primeiros pasos. O primeiro, escoller o espazo. O segundo, escoller os obxetos que nosotros imos a expoñer. E vosotros diredesme, xa, claro, pero como vas a ver ti ou como vai a ver outras personas que non están na miña casa ou que o meu cachiño de exposición? Pois para eso vamos a utilizar o Facebook. O Facebook dun adulto, facedes unha foto da vosa exposición, cando fagamos, porque isto vai ir paso a paso, subídela ao Facebook e poñedes un hashtag. Eu son o Museo de Pontevedra. Tarefas para hoxe, escoller o espazo, escoller as pezas. Mañán, unha restauradora do museo explicarávos como hai que limpar esas pezas ben para que esteñan perfectas para a exposición. Así que, deica mañán.